Ano 1588. O rei Filipe II ordea a Armada Invencible, a maior flota endexamais construída na historia de España, o ataque ao seu inimigo aferro, Inglaterra. O día 25 de maio saen do peirao da Coruña 130 barcos, dos que só volverán 87. Ao ano seguinte, os ingleses tomarán a revancha e tentarán dinamitar o reinado do último dos Austrias Maiores entrando pola Coruña e propiciando un golpe de estado en Lisboa. Só unha muller se interpoñía entre o corsario encargado da misión e o éxito: María Pita. En 1589, unha inmensa flota que superaba en número a mal chamada Armada Invencible e capitaneada polo corsario Sir Francis Drake dispúñese a tomar terra en Santander coa intención de atravesar a península e chegar a Lisboa. Sen embargo, o pirata converso preferiu a Coruña como porto de chegada xa que pensaba que sería máis fácil de conquistar e ademais acortaría a distancia cara a capital lusa. A toma do porto prodúcese de forma rápida debido á manifesta superioridade numérica dos atacantes, pero a cidade sería outro conto. A guarnición ali presente, coa axuda dos cidadáns masculinos, plantáronlle cara ao invasor polas rúas, nunha cruenta batalla corpo a corpo. A superioridade técnica seguía facéndose valer, e os supervivintes refuxiáronse detrás dos muros que daban á cidade vella. Os días pasaban e a tensión crecía. Os habitantes resistían as embestidas do exército británico ata que unha mina conseguiu abrir unha brecha na muralla. Os soldados entraron en masa, enfrontándose aos poucos que ali quedaban e deixando ver un final tráxico para a urbe galega e para a hexemonía da monarquía hispánica. Sen embargo, unha voz de muller alzouse sobre o resto. María Pita, desesperada sobre o cadáver do seu marido, alzou unha espada e nun ataque de ira ensartou a soldado inglés xusto antes de que clavase a bandeira como símbolo de conquista. Acto seguido, e baixo o lema de "quen teña honra que me siga", animou aos poucos que resistían a facer un esforzo final que conseguiu facer retroceder aos homes de Drake. Este feito deu tempo aos nobres galegos, como Marqués de San Sadurniño, a organizar exércitos ou grupos armados e mandalos a apoiar a resistencia. A derrota do corsario ao pouco de comenzar a súa campaña supuxo un estrepitoso fracaso para a armada inglesa, do mesmo calibre que sofrera un ano antes a homónima española, e devolvendo así as táboas ao conflicto anglo-hispánico. O acto da muller que propiciou ese xiro dos acontecementos foi recoñecido polo rei Filipe II, que lle asignou o título de alférez e unha renda vitalicia. Este episodio reflexa que a pesar dos prexuizos que existen sobre a docilidade galega, nos momentos importantes, os fillos de Breogán sempre superan as expectativas.